Entender a cultura como algo que non está a parte da vida. A cultura forma parte da vida, é un elemento esencial, é o espacio dos valores, das ideas, é o espacio que alrededor do que se construen as ideas da convivencia, non? E entón a cultura é nutritiva, a cultura forma parte de nós e está en nós, non é algo polo que se paga o sábado para ir ver non sei que como espectador, sino que esa é unha dimensión, a dimensión, digamos, da oferta cultural é unha dimensión importante que hai que atender, pero está tamén a dimensión da cultura na que o propio cidadán, a propia cidadá é protagonista e a inclúe en sí. Esa visión da cultura é a que a nós máis nos interesa. A cultura é entendida como un espacio que ten que dialogar co medio ambiente, que ten que dialogar co feminismo, que ten que dialogar coa defensa das causas xustas, que ten que dialogar, en definitiva, con todo o que axuda a facer unha vida mellor, máis digna, máis xusta para todas as persoas. Esa é unha visión transformadora da cultura, formadora e transformadora, e a visión que defendemos desde o BNG.